En A Coruña moitos pregúntanse quen é o autor dunhas placas espalladas pola cidade que lembran a figura do xigante Xerión que aparece no escudo herculino. O Concello catalogas de acto vandálico e xa se está retirando, pero moitos veciños non o ven como un problema. A cabeira de Xerión aparece nas tapas dos sumidoiros, nos letreiros das rúas, no mesmo escudo oficial da Coruña, e dende hai unhas semanas nestas pequenas placas que os coruñeses están a descubrir en diversos puntos da cidade. Las empecé a ver hace cosa de una semana. Están por más sitios de la ciudad, por el obelisco. No sé de qué van. Trátase de pequenos mosaicos feitos ao xeito dun movemento urbano coñecido como a pixel art. O seu autor e o propósito da acción son descoñecidos, pero dende o Concello confirmaron que o están buscando para sancionalo por carecer de permiso e operarios municipais están a retirar as que atopan, aínda que a moitos coruñeses parecen gostarlles. Pues no sé qué decirte, tampoco hacen daño. No veo que sea un acto vandálico, veo más vandalismo en las pintadas, por ejemplo. No, tampoco me parece vandálico lo que dice. Veo cosas peores en la ciudad, como las pintadas o carteles o cosas en el suelo, que eso. Non me parece feo, realmente, non. Pero bueno, non sei, se o Concello estima oportuno, pois se o queren retirar, que o retiren, eu non sei. Outros coinciden co Concello en calificar as cabeiras como vandalismo. O sea, a mí me parece que no está bien, porque poner una calavera así y ya está. Ellos sabrán lo que hacen con eso, pero a mí desde luego no. Aparte que no me gustan las calaveras. O azul do fondo e o feito de que se deran a coñecer nunha conta de internet chamada Xerióngram confirman o vencello co xigante soterrado ao pé da Torre de Hércules. E semella que o autor destas obras tamén se vai converter noutra lenda coruñesa.